Então, bom dia, bem-vindos. Antes de mais, quero agradecer a vossa disponibilidade por estes minutos e por estarem aqui connosco. Estou confiante que este tempo vai ser muito produtivo. Eu chamo-me Paulo Tavares, vou ser o vosso anfitrião durante os próximos minutos. Comigo vão estar também o Rodrigo Mendes, consultor MES especializado na injeção de plástico da Ibermática Indústria, a nossa casa-mãe, digamos assim. E sem mais delongas, vamos passar então à apresentação. Hoje trazemos-vos vamos fazer uma demonstração de uma fábrica de injeção de plástico e como é que o MES poderá solucionar isto, o MES Alanet. A Skedio, junto com a Ibermática, apresentam uma plataforma, uma Manufacturing Innovation Platform. No fundo, o que isto é a nossa proposta de valor. Nós vemos as empresas industriais como um todo, com a ligação desde a engenharia, passando pelo RP até à fábrica, tudo é um ecossistema integrado. Esta plataforma, e o que vamos ver hoje, é uma parte desta plataforma, o nosso MES, o MES Alanet. É uma plataforma única e integrada, pensada para empresas industriais, com foco no produto e no processo, toda esta ligação. Os dados são fiáveis e em tempo real, conseguimos comunicação entre pessoas, processos e equipamentos. Nós vemos as empresas industriais como um todo, a nossa visão é uma visão global, que nos permite aumentar a rentabilidade do nosso negócio, satisfazer melhor os clientes e, como tal, aumentar a nossa rentabilidade. Concretamente, o nosso MES, a parte desta plataforma, é uma solução modular e temos vários módulos, desde o controle da produção, a sensora das máquinas, a rastreabilidade, toda a parte da qualidade, visor documental, ou seja, tudo aquilo que nos permite gerir uma fábrica de forma digital. O que é que vamos ver mais concretamente hoje? E vamos perceber que é simples visualizar em tempo real e num único sítio o nosso OEE, os nossos indicadores de eficiência, conseguir identificar os motivos das paragens e das rejeições, controlar as matérias-primas evitando erros, melhorar os processos de etiquetagem e poder fazê-los em tempo real, não ter que ter as impressoras pré-impressas, ou as etiquetas pré-impressas, isto melhor dizendo. Comunicar alterações de processos e alertas da qualidade, tudo isto mais uma vez em tempo real. A utilização de checklists digitais, toda a rastreabilidade tanto do produto como do processo e a sequenciação da produção de forma flexível. Sem mais, eu passava para o meu colega, para o Rodrigo, e a partir daqui seguia ele. Sendo que só um pequeno alerta antes desta passagem. O meu colega Rodrigo é de Espanha, ele vai se esforçar por falar em português, se de vez em quando sair um portunhol, também penso que não será grave. Rodrigo, é teu. Agora a apresentação. Obrigado, Paulo. Vou comenzar a presentar todo o ciclo da fabricação que poderíamos facer con o noso MES, desde un pequeno planeamento, unha pequena secuenciación, até a explotación dos dados recollidos. Okay? Empezamos por o módulo do secuenciador, que penso que já están a visualizar. Este módulo secuenciador nos permite planear o que es que se vai facer nas máquinas inyectoras. Vai estar integrado normalmente con o noso sistema de xestão para recibir as ordes de fabrico que son lanzadas por o MRP ou por un lanzamento manual. O mesmo módulo tamén nos permite criar órdenes de fabrico desde aquí sin necesidade de existir un sistema de xestão por detrás que xere as ordes e podemos configurar para traballar das dúas maneiras. Es decir, podemos
ler as ordes de fabrico dun sistema de xestão ou dun planeamento a maior nivel, que planea as ordes a semana ou as 2 semanas, ou criar ordes desde aquí a partir de unha estructura do molde ou dos artigos que queremos fabricar. Bien, unha vez temos na parte esquerda da CRA un listaxe das ordes pendientes de secuenciar, o planeador só teñe que, de maneira manual, ir arrastrando de esquerda para a direita as ordes que queren ser executadas. Na dereita vamos ter un listaxe de todas as ordes que están preparadas para executar na máquina e só as que están aquí na dereita serán que poderán ser utilizadas pelo operador da máquina. Todas as ordes que temos na parte esquerda aínda están lanzadas, mas aínda non están disponíveis para fabricar. Na dereita temos un listaxe das ordes ordenadas por prioridade, de maneira que podemos mudar a prioridade destas ordes. No listaxe encima están as ordes con maior prioridade e, además, temos un cálculo da duración das ordes en función do tempo de ciclo do molde, as pezas que temos que fabricar e as pezas que xa temos fabricadas. Esta información é actualizada en tempo real conforme o LANET vai enviando para o secuenciador as pezas fabricadas, vai ir alterando a duración pendiente para cada unha das tarefas. Esta duración é calculada en base ao tempo de setup do molde, que podemos configurar para cada molde ou para cada orden de fabrico, en base ao tempo de ciclo do molde e o número de cavidades que ten o molde para cada artigo, e tamén podemos aplicar un modificador en base á OE da máquina ou á OE do artigo, de maneira que conseguimos ter un cálculo máis acertado da duración da tarefa. Conforme a ese acumulado de duracións, temos unha herramienta máis gráfica que el usuario, el utilizador do secuenciador pode ver o Gantt preparado para cada unha das máquinas, tendo en cuenta esta duración e tendo en cuenta tamén o calendario da máquina. Podemos configurar un calendario para as máquinas, de maneira que sabemos cando é que a máquina vai estar parada porque non temos operador do fin de semana, ou só estamos a traballar en 2 turnos, ou queremos facer un día que non sexa productivo porque vai ter unha manutención planeada da máquina ou do molde, e así calcular de maneira máis precisa cando é que vai terminar cada unha das ordes de fabrico. Desta maneira, logo o secuenciador pode pintar noutro cor, en vermello ou outro cor, aquelas tarefas que non van a cumplir como a data obxectivo para cada unha das ordes de fabrico. Da mesma maneira, existe unha posibilidade para hacer un seguimiento das OFs, de maneira que vai destacar dentro de todo o Gantt as tarefas que non cumplen algunha das condicións que nos podemos parametrizar na implantación do proxecto. Pode ser simplemente que marque en vermello aquellas tarefas que non vamos chegar á data asinada. Podemos facer que sala en vermello aquellas tarefas que teñen o setup no mesmo tempo, porque quizás só teñamos un equipo de montaxe do molde no turno, así que estas tarefas que van a comenzar no mesmo tempo non podería ser porque non teñíamos o equipo de personal suficiente. Aquí temos distintas posibilidades e tamén arrastrando o gato encima das tarefas podemos ver máis información do artigo, a data estimada de fin e demás. Isto é simplemente unha herramienta de planeamento manual que vai axudar as persoas que teñen que decidir que é o que se vai fabricar primeiro ou despois e calcular de unha maneira máis ou menos acertada as datas de fin de cada unha das tarefas. É posible ter tamén un gráfico de carga. O que nos está a indicar neste gráfico é o número de horas planeadas para cada unha das máquinas, de maneira que se o mesmo molde pudera traballar en máis dunha máquina e vemos que unha máquina ten moitas horas planeadas e outra máquina ten menos, poderíamos mudar as tarefas de unha máquina para outra máquina.
isto que estamos a ver, así como moitos datos dentro da plataforma, poden ser exportados para Excel e traballados desde Excel se queremos hacer un análisis distinto do que ofrece o software para o planeamento, ou, bueno, ten outras posibilidades, pero, bueno, penso que isto é o principal dentro da secuenciación. Hai empresas que tamén teñen un planeamento máis global, donde o MRP lanza as ordes, o planeamento faz unha preorganización desas ordens en base ao stock e os materiais e outros requisitos, e só van para o secuenciador aquelas ordes que están prontas para executar, xa sea porque está perto da data de finalización, xa sea porque ya temos en stock o noso material. E logo un encargado de turno, un encargado de planeamento pode hacer o axuste fino de decidir cuál dos moldes vai entrar primeiro en cada unha das máquinas. Bien, unha vez temos ya organizado o planeamento das máquinas, vamos ir a visualizar a crada que vamos ter no xan de fábrica. Esta CRA é chamamos o Lanet Planta e vai ser a ferramenta do operador da máquina, dos operadores da máquina, para facer as imputacións que van a completar a información adquirida de maneira automática das máquinas. A CRA que estamos a visualizar agora é un exemplo das moitas visualizacións que podemos facer, porque é unha CRA completamente configurável, que dependendo do cliente e do interés do cliente podemos inserir un tipo de gráfico ou outros, unhas imaxes, uns listaxes ou outros, é moito simple de configurar no inicio, mas esta é a configuración típica que solemos facer para empresas da inyección, donde para unha máquina, para un PC de fábrica podemos ter distintas máquinas asociadas, neste caso temos varias, aunque lo habitual nas empresas de inyección é só ter unha máquina para cada un dos terminais, donde vamos a consultar aquí a orden de fabrico ou as ordenes de fabrico que estamos a executar, unha imaxe da peza que estamos a fabricar tamén para que o operador teña certo de que ten seleccionada a orden que está a fabricar, un gráfico en tempo real con OE que pode ser do proceso, pode ser do turno, pode ser do operador, podemos configurar, un gráfico da evolución do turno e, bueno, e as distintas opcións para o operador. Vou empezar de cero e así vemos cuál sería o proceso completo dentro dun turno de traballo. Inicialmente a máquina está en paraxen e o primeiro que hai que facer é que o operador ou os operadores se den de alta na máquina para registrar o tempo do operario na fabricación. Entón, o operador vai a registrar con o seu código personal e aquí temos a primeira funcionalidade importante dentro do LANET. É configurável un listaxe de documentos que é obrigatorio para o operador visualizar e marcar lido e entendido. Estes documentos poden ser alertas xerais do posto de traballo, poden ser alteracións do proceso para que o operador sexa consciente de que ha habido unha alteración no proceso de fabricación, pode ser unha alerta de calidade indicando que a última vez que foi fabricada esta peza hubo este outro problema. E para cada un dos documentos que están configurados, o operador teñe que marcar lido e comprendido, lido e entendido. Que isto quere decir que nos vamos a tener un registro de que operadores han visualizado que documentación. Entón, sempre podemos garantir que todos os operadores que han traballado nun proceso determinado han tenido acceso e han visualizado os documentos críticos para esa fabricación. Os documentos poden ser marcados como obrigatorios, de maneira que o operador non pode ir adiante sin ler e validar que ha entendido o documento, mas tamén podería, en este caso non é obrigatorio, así que eu podo dar a aceitar e o documento vai sair outra vez a seguinte vez que eu entre con estas condicións. Estes documentos poden ser configurables a nivel de máquina, de operador, de referencia ou de molde, de maneira que podemos
hacer que nos salte según as necesidades. Eu vou continuar para adiante para pasar adiante sin validar o documento, de maneira que na seguinte vez me vai voltar a salir. Continuando no proceso de entrada na máquina, eu teño, como exemplo configurado, un checklist de entrada no posto de traballo onde o operador teñe que confirmar que teñe todos os EPIs que ten que ter. Se houbera algún problema, el pode poner unha descripción ou decir que es lo que non está a ter. Estos checklists son configurables por el usuario final. Es decir, nos podemos facer unha configuración inicial, pero existe unha herramienta de escritorio donde podemos facer estos ou outros checklists. O checklist é unha ferramenta moi versátil, que nos permite tanto realizar checklists para o operador, podemos facer un checklist de setup, poden ser checklists de TPM de mantenimiento manutención de primer nivel para a máquina, poden ser checklists de cualidade. Normalmente, todas esas follas Excel o formularios que temos para que o operador cubra manualmente e logo vai para unha pasta, poden ser sustituídos por esta ferramenta. De maneira que logo, además, non só quedan almacenados digitalmente, sino tamén que quedan ligados ao momento que foi cubierto, quedan ligados á máquina, quedan ligados ao molde, ao operador, e vai ser moito máis fácil tener organizado toda esta información que normalmente está en papeles en distintas pastas. Unha vez que he contestado que está todo ok, vou terminar e el operador ya quedará ligado á máquina. Outra opción dentro do inicio do operador na máquina sería que o operador marcara cual é o posto dentro da máquina que vai traballar. Podería ser o montador, podería ser operario de inyección, podería ser un operador da manutención, podería ser un operador da logística. É unha opción que poderíamos activar. Unha vez que o operador ya está na máquina, vamos ao inicio de orden, donde tenemos un listaxe. Este sería un listaxe das ordes de fabrico que foron secuenciadas pelo planeamento. E aquí só vamos a ter ordenadas de maior prioridade a menor prioridade o listaxe de ordes que foron lanzadas pelo secuenciador. Aquí podemos marcar unha ou máis de unha. Por exemplo, neste exemplo que vou facer, temos 2 artigos que van dentro do mismo molde, por eso estou a seleccionar 2 ordes. O seguinte que nos vai a sair outra vez, como eu non di lido e entendido, sale outra vez o mesmo documento. Vou dar ya lido e entendido para non voltar a salir. E a desaparece dos documentos pendentes. Aceitar. No seguinte ecrã, o LANET nos está a pedir a confirmar o número de cavidades para cada un dos artigos. Poderíamos ter un molde con 4 cavidades e unha delas estar estropeada ou non querer fabricar con ela. Entón, aquí podemos mudar o número de cavidades. Isto é útil porque logo, de maneira automática, vamos a recibir en o LANET o número de inyeccións da máquina. E para calcular o número de artigos feitos en cada momento, necesitamos saber o número de cavidades do molde, que van vir preenchidas da ficha ou da gama do molde, pero poden ser alteradas pelo operador de montaxe. Unha vez iniciada a orden, configuramos o LANET para que o primeiro paso sea o montaxe do molde. O tempo que estamos agora a emplear está destinado ao montaxe do molde. Neste momento, estamos montando o molde, poderían existir incidencias ou paraxens ligadas á preparación do molde que poderíamos tamén marcar, pero normalmente todo este tempo vai ir ligado a un estatus xeral de montaxe do molde. Neste momento, la aplicación ya nos está a sugerir o seguinte paso, que podría ser un inicio da optimización una vez el molde está montado, o cualquier problema de planeamento pode obligarnos a facer un desmontaxe do molde ou simplemente a parar a orden de fabrico porque non temos personal ou cualquier outra incidencia
que nos obligue a terminar esta orden. Aquí encima ya no listasen de órdenes, ya tenemos os artigos que vamos a fabricar e a peza e a imaxe da peza ligada ao molde. Aquí poderíamos ter unha imaxe por peza, ou se fora en esquerda dereita, ou cualquier outra situación. Vou a continuar con o proceso. Ahora pasamos a optimización, de maneira que a partir de ahora cambiamos o cor do status da máquina e empezamos a imputar tempos para optimización do molde. E o seguinte paso xa sería a validación de arranque. He dado 2 veces ao botón, por eso mudou directamente da optimización para a validación de arranque. Isto quere decir, a peza xa está, o molde, perdón, xa está optimizado e hemos definido que ainda temos un paso máis antes de pasar a produción, que veña unha persona especialista, valide a peza e nos permite pasar a produción. Pasamos a producción. Sale unha pequeña crack que se ve de fondo, que é recuperando dados de Euromap. Si tuviéramos un protocolo, por ejemplo, Euromap, nas máquinas que nos permitiera adquirir automáticamente os parámetros da máquina, almacenaríamos no momento de paso a produción esos parámetros críticos para saber cual foi a configuración do setup da máquina. E, sin máis, já pasaríamos a un estado da produción. A partir de aquí, a máquina vai empezar a contar pezas en tempo real. Cada inyección que é recibida da máquina fabrica un número de pezas igual a cavidade e veríamos que o gráfico vai acrescentando. Teño aquí outra máquina já con o gráfico como exemplo de unha produción máis longa, onde aquí veríamos neste gráfico información do turno. A liña amarela sería o noso obxectivo, calculado en base ao tempo de ciclo, o número de pezas acumuladas ao largo do turno. A liña vermella sería a marcha e a paraxe da máquina. Poderíamos ver cando a máquina estuvo parada e cando estuvo a funcionar. E a liña azul serían as pezas reais fabricadas, de maneira que podemos comparar como estamos de cerca ou de lonxe con o noso obxectivo que marca a liña amarilla. Estamos a fabricar, entón, cada vez que a máquina deixa de enviar a sinal de ciclo, vai marcar unha paraxe para o lanet, de maneira que o operador vai ter que xustificar. Vai sair o botón vermello de paradas pendentes de xustificar, e aquí teríamos cando é que a máquina estuvo parada. Poderíamos marcar un ou máis períodos de paraxe para informar da incidencia, e aquí teríamos un listaxe que é configurado pelo cliente de motivos de parada. Aquí poden ser 3 motivos moi simples de avería mecánica, eléctrica ou neumática, por exemplo, ou poden ser motivos máis complexos, un listaxe máis grande e configurado en 2 niveles, pudiendo agrupar os motivos de paraxe por grupos. Permite incluir unha observación para incidencia para completar a información, e unha vez justificado o listaxe de paraxes ya non vai disminuindo até que non queda ni un motivo por justificar. Dentro da produción vou voltar para a máquina 1 para continuar con o noso exemplo. Unha vez estamos a producir, o operador será importante que identifique as pezas. Si tenemos activado o módulo de rastreabilidade, temos a rastreabilidade dos produtos a consumir e a rastreabilidade do produto a fabricar e a ligación entre ambos. Na entrada de consumo de materiais, temos un listaxe dos componentes de cada un dos artigos, e o lanet nos vai permitir carregar o lote, o código de material a consumir e a cuantidade. Aquí, normalmente nas empresas de inyección,
o módulo de arrastrabilidade é posto tamén nunha CRA para o preparador dos materiais da plataforma, se temos silos ou estufas que non están al pé da máquina, de maneira que o operador que está na estufa pode tamén carregar na plataforma das materias primas, dos plásticos, pode carregar o lote e a cuantidade que está a carregar para cada un dos materiais. Entón, o plástico podería ser carregado desde a plataforma dos materiais e logo outros componentes que tamén queremos facer a rastreabilidade, como poderían ser grapas, gomas ou embalaxens ou outros componentes, serían marcados desde a máquina. Desde el momento que estamos a carregar estos lotes, toda a produción realizada nesta máquina queda ligada a esos lotes consumidos. Tamén, se temos dados de consumos unitarios, o LANET pode facer o consumo en base á produción. Unha vez temos configurado o listaxe de materiais a consumir, o operador deberá de identificar os produtos que está a fabricar. Para iso temos a CRA de impresión, donde temos distintos modos de impresión, donde podemos desactivar la impresión. Podemos ter un modo automático en el que, en base ao número de inyeccións realizadas e o número de pezas fabricadas, a etiqueta vai sair en automático cada vez que completemos o número de unidades por caixa, de maneira que sale unha etiqueta por caixa ou por palet. E un modo semiautomático que quere decir que nos vamos a acumular o número de pezas e será o operador que veña a pedir manualmente etiquetas, xa sea unha etiqueta de caixa completa, cando queremos sacar exactamente unha etiqueta con a cuantidade da caixa, ou unha etiqueta de caixa incompleta cando realmente non hemos un pico de fabricación ou chega no fin da fabricación e non podemos completar unha caixa ou un palet. Existiría tamén a posibilidade de traballar a nivel de palet, además de caixa. E, bueno, e logo opcións simples para reimprimir unha etiqueta se há un problema con a impresión, ou mudar a impresora se hai un problema con a nosa impresora e queremos comenzar a imprimir por a impresora da máquina de al lado. Vale, aquí, dentro tamén de cada casuística, hai que facer un estudio de como que queremos imprimir. Se temos máis dunha impresora, ter unha impresora para cada un dos artigos para non equivocar e ter unha impresora para as pezas esquerdas, para as pezas dereitas. Outra posibilidade tamén é emitir a etiqueta do operador, é dicir, moitas veces é necesario de poñer unha pequena etiqueta, colar unha pequena etiqueta na peza con código de operador. Tamén poderíamos facer de maneira automática imprimir esa pequena etiqueta. Para eso necesitaríamos unha impresora máis, porque suelen ser etiquetas pequenas, de tickets, máis toda esta configuración lo que nos permite es evitar errores de mislabeling. Cando non temos unha etiquetaxe no posto de traballo, as etiquetas son preimpresas no escritorio, son levadas para o posto de traballo e é o operador que teñe que coger unha etiqueta preimpresa e colar en cada unha das caixas. Moitas veces quedan etiquetas de fabricaciones anteriores ou el operador mistura e poñe a etiqueta esquerda na dereita e viceversa. E con isto conseguimos só ter as etiquetas que vamos a necesitar e sempre a etiqueta da caixa que vamos a fechar. Bien, tamén dentro da fabricación hemos falado da xustificación de paragens, hemos falado dos consumos de materiales para a rastreabilidade, hemos falado da impresión para a rastreabilidade do produto fabricado. Temos que falar agora tamén do scrap, das pezas rexeitadas. Cada vez que unha peza é rexeitada, ou un conxunto de pezas é rexeitada, o operador pode indicar o número de pezas rexeitadas e o motivo da rexeição. De maneira que isto vai a facer un axuste no contador da máquina. Se levamos 100 pezas fabricadas e o operador rexecta, fa unha rexeição por 6 pezas, o contador vai a ir a 94. Desta maneira, sempre temos o contador axustado
e tamén para calcular o número de pezas por caixa e demás, será máis útil a información. As pezas poden ser reyectadas en tempo real ou poden ser reyectadas no fin de cada caixa. É un proceso que é definido en cada fábrica según as necesidades. Pezas máis grandes que o seu tempo de ciclo é maior poden ser reyectadas unha a unha, e pezas máis pequenas onde a máquina vai moito máis rápido pode ser que o operador non teña tempo para reyectar cada vez que hai un problema e pode facer que no fin de cada caixa, no fin de cada hora, cada vez que a máquina se para, temos distintas posibilidades. Máis información que temos disponible para o operador, podemos definir un listaxe de documentos útiles de manera que poden ser ligados a nuestra fabricación actual, de manera que aquí cuando queremos ver un documento ligado á máquina, vai sair directamente o documento da máquina. Si fóramos para outra máquina, o documento podría ser distinto, sin tener que seleccionar, de manera que o operador sempre vai a ver a información certa relacionada con o proceso que está a executar en cada momento. Si estamos a ver documentación do molde, poderíamos ver exactamente o molde que estamos a utilizar, incluso relacionado con embalaxe, podemos tener un listaxe de documentos e sempre ligados a situación actual da máquina. Es decir, si estamos a fabricar con un artigo determinado, a gama de embalaxe que nos va a mostrar a net vai ser a gama relacionada con o artigo e non outra. De manera que ya non é necesario ter no posto de traballo un libro completo con todas as gamas e o operador ter que facer unha pesquisa de que documento é o válido para a súa fabricación. Dentro das utilidades do operador, teñe disponible distintos checklists que podería estar a cubrir, relacionado, pode decir cual é a estufa que está a utilizar en cada momento, por exemplo. Teñe outros que son de tipo técnico, vale? Bueno, al final temos todo isto son configurables e podemos definir aquelos checklists que sexan necesarios. Outra funcionalidade xeral de utilidade para o operador é envío de email ou de SMS, dependendo dos medios que dispongamos. Si temos un modem GSM ou outra utilidade que nos permita enviar SMS, podemos enviar e temos un listaxe de destinatarios e un mensaxe que podemos cubrir y enviar, ya sea por vía email o vía SMS. Esto es utilizando normalmente para solicitar ayuda, tanto sea produção como manutenção, qualidade, según os problemas que poda ter o operador. Enviar un email para logística, un SMS para logística, para facer unha requisición de un componente o de levar para o armazén pezas fabricadas, por exemplo. Dentro da pasta das consultas, temos distintas consultas estándar que son información úteis para o operador ou para o responsable do turno que poda estar ao pé da máquina e que poden ser acrescentadas con información que nos necesitáramos. Normalmente temos un listaxe das órdenes seguintes para cada máquina, un listaxe das órdenes que estamos a fabricar agora e que van a ser fabricadas no futuro tamén para que o operador poda saber cual é a seguinte orden e poda estar preparar os materiais que necesita. Un listaxe das incidencias do turno, donde vemos cuáles han sido os problemas da máquina nas últimas horas, de manera que tamén no cambio do turno, un operador que chega novo no turno pode ver que incidencias hubo no turno anterior e saber se hubo algún problema grave que el teñe que estar advertido. Temos un listaxe da sucata ou de scrap do turno, o checklist tamén que han sido cubiertos para ver se hubo algún problema. Se hubo algún problema vai salir en vermello, sempre nos va a avisar dos problemas que hemos tido no largo do turno. Un listaxe de materiais onde para cada un dos artigos que temos sabemos o artigo carregado e sabemos en todo momento cual é o lote que estamos a consumir na fabricación. E se tuviéramos ligación con un Euromap ou un OPC UA que nos permitiera acceder ás variables da máquina,
as alarmas ou outros dados de interés, tamén teríamos aquí un listaxe do status da máquina en tiempo real. Una vez hemos terminado la fabricación, vamos a ir ao fin da orden, de maneira que o operador pode interromper ou finalizar. A diferencia entre interromper ou finalizar é que finalizar quere decir que a orden está fechada, ya non vamos a traballar máis nela, e interromper quere decir que máis adiante ainda vamos a traballar nela, pode ser na sexta feria até a segunda non vamos a traballar máis, así que queremos interrompir para iniciar novamente na segunda feria, ou podemos finalizar porque ya o traballo está terminado. Vou facer unha interrupción. E eu teño configurado que antes de interrumpir ou finalizar tengamos este checklist que obliga ao operador a indicar se ha hecho a limpeza xeral da máquina, se ha hecho a limpeza e a manutención do molde e ha colocado o spray protector. Bueno, esto es un exemplo sin máis que hemos cogido de algún das instalaciones que temos. Una vez la orden termina, volverá a máquina ao estatus de paraxen, sin ningún dado asociado a máquina. Ok, esto sería un vistazo moito xeral das problemáticas que podemos encontrar nun proceso estándar de inyección. Hai moito detalle de que podíamos falar, pero bueno, penso que a idea de hoxe é facer unha presentación xeral de ver moitas posibilidades que podemos implementar e automatizar nosas fábricas, así que este sería o exemplo para o operador. Ahora, el último paso que quiero mostrar sería la explotación dos dados. Una vez temos recollidos todos os dados, os dados van ir en dos camiños distintos. Vai ir aos dados xerais da fabricación, dos consumos e da imputación das pezas fabricadas e dos costes da fabricación van a ir integrados con o ERP, con o sistema de xestão, de maneira que informaremos ao sistema de xestão dos consumos realizados, das etiquetas impresas, das fabricacións realizadas, dos tempos dedicados, para que o sistema de xestão poda ter actualizados os stocks por un lado e facer os cálculos dos costes por outro lado, pero logo directamente no LANET nos vamos a ter o portal da BI ou de explotación dos dados. Esta é unha herramienta web que permite acceder desde cualquier terminal que teña un explorador web, pode ser desde unha televisión, pode ser desde unha tablet, un smartphone ou cualquier computador, e a través de utilizador e contraseña accederemos a toda a información que o LANET ha estado a recoller desde o secuenciador até o fin da orden. Temos dos funcionalidades principais. Unha é a monitorización, que é información en tempo real, que vai actualizada cada poucos segundos, de maneira que temos unha estructura top-down onde podemos definir plantas, seccións, grupos de máquina e máquinas, e cando chegamos ao último nivel podemos ver para cada unha das máquinas o estatus de cada un delas. Esta CRA é normal de poñer unha televisión grande no xan, de maneira que todo o mundo pode, de un vistazo rápido, saber cual é o estatus de cada unha das máquinas. Neste exemplo temos moitas máquinas paraxen en cinzo, as máquinas en verde que están a traballar, as máquinas en vermello que están paradas, os cores podemos definir tamén os cores a mostrar. Esta visualización é unha visualización máis ou menos estándar, pero pode ser alterada para mostrar outras informaciones importantes dependendo dos procesos. Neste caso temos para cada unha das máquinas o E do noso turno, de maneira que podemos saber como está a funcionar a máquina neste turno. Temos un gráfico de avance que nos está a dicir cual é o avance da orden, de maneira que as que están a chegar ao fin están en vermello para que sepamos que pronto vai ser necesario unha mudanza, unha troca do molde para a seguinte fabricación. Temos os artigos que se están a fabricar, temos un exemplo que é un indicador do número de operadores
que están a traballar versus o número de operadores teóricos para saber se estamos a incurrir en máis costos do necesario. Aquí vemos 0,5 porque o mesmo operador está a traballar en dos máquinas, por exemplo. Haciendo clic na máquina, vamos a outra cara tamén actualizada en tiempo real, donde podemos ter máis información do proceso. En este caso vemos un título principal con OE, disponibilidade, rendimiento e cualidade. Temos información do proceso. Temos el OE do proceso en los distintos turnos en los que hemos estado a traballar, que operadores han estado a traballar neste proceso. Os motivos da paraxen, temos un top 10 das paraxens e as rexexões realizadas, de maneira que é rápido saber cuál está sendo o noso maior problema de disponibilidade e noso maior problema de cualidade neste proceso. Temos unha evolución do ciclo, vemos que o ciclo da máquina son uns 50 segundos e aquí unha paraxen, por eso o ciclo vaise encima para lonxe. Tamén se vemos aquí, mudamos o zoom e vamos para o inicio, vemos tamén que o ciclo está moito por encima no inicio porque foi o arranque da máquina e aquí poderíamos ter variables do proceso recollidas do Euromap. Esta sería un exemplo da monitorización, donde aquí poderíamos incluir máis indicadores, os indicadores que foran necesarios. Logo temos un listas de cuadros de mando o de relatorios séricos que logo cada un dos proxectos é configurado pelo cliente. Nosotros partimos normalmente de un relatorio xeral que é o OE principal, donde facendo unha pesquisa por datas e se tuviéramos distintas plantas tamén podría ser por planta do OE e da evolución do OE no período de tiempo seleccionado, con os distintos indicadores, OE, disponibilidade, rendimiento e cualidade. E logo aquí teríamos un listas de cada unha das máquinas con su OE, disponibilidade, rendimiento, cualidade, tempo total empleado, tempo disponible, tempo producido, pezas boas, más, teóricas, de maneira que para cada unha das máquinas temos un resumo no período seleccionado. Os relatorios nos permiten navegar entre elos, de maneira que aquí podemos ter un link que nos vai levar a un relatorio similar ao que hemos visto da fábrica completa, pero solo para a máquina que hemos marcado. Aquí no relatorio ya está a marcar a máquina 8 neste exemplo, donde temos máis ou menos a mesma información, podemos ver o disponibilidade, rendimiento e cualidade, a súa evolución no tempo, e un listaxen das ordes de fabrico que foron realizadas neste mes ou neste período de estudio. Da mesma maneira que fixemos con a máquina, aquí podemos ver unha orden e querer ver o relatorio, o cuadro de mando para a orden de fabrico, donde aquí ya temos os KPIs da orden, temos disponibilidade, rendimiento e cualidade, o top das rexeccións e o top de paraxens que hubo para esta orden de fabrico. E aquí ya temos un detalle dos tempos con as datas desde a T de o que foi ocurriendo na máquina, que operador hubo, o turno, o tempo que estuvo parado, as incidencias que huberon, todo o detalle que puderamos, que o LANET está a recoller das máquinas. Da mesma maneira, temos un listaxen de defeitos e neste gráfico podemos ver a lo longo do tempo da orden cando que foron realizados os defeitos. Vou facer unha pesquisa para unha orden que teña máis defeitos, de maneira que se vea de mejor maneira. A ver se aquí temos máis variabilidade e así poder ver. Ok, aquí vemos, aquí no longo da orden de fabrico, vemos que temos os blocos en que foron realizados os defeitos. Así podemos saber se hubo problemas no inicio da fabricación, no medio ou no fin. A maiores temos a rastreabilidade con os lotes utilizados para a fabricación e para o consumo. Se tiveramos sinais do Euromap, teríamos un listaxen con as variables máis
críticas do noso proceso e un listaxe con os operadores, o tempo que han estado, as pezas boas, a sucata de cada un dos operadores. Bien. Outro exemplo, outra maneira de visualizar a información é o tracking, de maneira que de un vistazo rápido podemos ver, neste caso, para todas as máquinas e ao longo de 2 días, neste exemplo, qué máquinas han estado paradas, cuáles han estado funcionando, cuáles han estado sen orden de fabrico, cuáles han tido alguna incidencia, e poñendo o gato encima de cada unha das liñas, temos información adicional. Si un tramo de produción vemos a orden de fabrico, a referencia que se estado a fabricar, o número de pezas realizadas. Si unha paraxen, podemos ver cuál foi o problema da paraxen, neste caso unha avería da máquina. Decía, temos aquí varios relatorios, non vou entrar en cada un deles porque ao final simplemente mostrar de maneira amigável toda esa información que hemos recogido e que sirva para os responsables para facer un estudio rápido de que é o que está a pasar. Este é o relatorio de checklist. A partir dos checklists cubiertos no XAM, aquí podemos de maneira rápida, filtrado entre datas, pues neste caso o checklist que é cubierto no fin da orden, si é feito ou non é feito algún das tarefas que son pedidas para o operador, queda aquí registrado cuando o checklist é cubierto y quién lo ha cubierto y as preguntas respondidas, ¿de acuerdo? Bueno. Y esto, a modo general, creo que me he pasado un poquito do tempo previsto, pero bueno, esa a idea xeral de todo o noso proceso, desde a recollida inicial dos datos, partimos das órdenes de fabrico, hasta a explotación da información en noso portal que ten todo o detalle de información. Como decía, parte desta información vai ser enviada para o sistema de xestión para un análisis de máis nivel ou de máis resumo para cálculo de costes e axuste de stocks. Sin máis, espero que haya sido unha charla máis ou menos útil. Vou deixar para continuar a meu colega Paulo e así que poda el finalizar e facer un resumo de todo o que hemos feito hoxe. Moito obrigado e pido disculpas por o meu portuñol. Ainda non estou moi... non consigo falar del todo bien. Obrigado. Obrigado, Rodrigo. Foi, sem dúvida, uma demonstração muito clara e pormenorizada, onde conseguimos seguir todo o processo produtivo adaptado à injeção, à indústria da injeção do plástico. De qualquer das formas, caso algum dos participantes tenha alguma questão, coloquem-na, por favor, no chat, que é para depois, no final, podermos responder. E o teu portunhol, pelo menos eu acho que se percebe bem, Rodrigo. Obrigado. Em jeito de resumo, como o Rodrigo referiu, nós tivemos a ver a nossa solução MESH, é mais abrangente do que apenas a injeção de plástico, mas focamos hoje na indústria da injeção de plástico. O Olanet, todo ele foi pensado para comunicar bidirecionalmente, e foi isto que o Rodrigo nos mostrou, seja desde os vários RPs, e quando eu digo vários RPs não tem que ser com o nosso RP, com o RPS, ele foi pensado para ser integrado com outras soluções corporativas, ou com planeadores avançados, que sejam, mas isto podemos integrar com os mais conhecidos em Portugal, com o SAP, com o PHC, o Primavera, o SAGE e por aí fora. Esta comunicação do Olanet é feita a todos os níveis, desde o controle e gestão e a monitorização, passando pelos operadores na fábrica e as ordens de trabalho, seja com as máquinas, tudo isto é uma comunicação bidirecionada. Todo ele foi pensado para comunicar bidirecionalmente e termos a informação certa, nas pessoas certas, na hora certa, em tempo real. Avançar. No fundo, em poucas palavras, o que é o nosso Olanet? O que é o Olanet, o sistema MESH que tivemos a ver? O Olanet é uma solução desenvolvida pela Ibermática, a nossa casa-mãe, para o gestão, controle e monitorização das fábricas em tempo real.
No fundo, o que é que se pretende com o OLANET? Ter informações fiáveis e online, de forma a que se possam tomar decisões baseadas em dados. Deixarmos de ter informação dispersa, passarmos a ter dados para podermos tomar as decisões pelas pessoas certas, sempre com o objetivo da melhoria contínua. Como eu já disse no início, o MES é uma solução modular e escalável, ou seja, permite-nos começar com pouco e à medida que a empresa cresça, nós podermos evoluir. Nós vimos aqui alguns dos módulos que constituem todo o OLANET. Não passamos pela qualidade nem pela manutenção, mas também são módulos integrantes, que integram a respectiva solução. Isto de vez em quando não avança, mas agora já vai. Benefícios que os nossos clientes nos reportaram, nomeadamente clientes de injeção de plástico, que é isto que estamos a falar hoje. Controle e melhoria do OIE a tempo real, os indicadores principais da qualidade. A rastreabilidade, podendo ir à rastreabilidade unitária, e quando eu digo rastreabilidade, estamos a falar de rastreabilidade das peças, dos produtos, dos processos, dos componentes ou dos parâmetros das próprias máquinas, quando fizeram as respectivas produções e por aí fora. Podemos capturar quase todos, ou todos os meios, ou sinais de todos os meios produtivos, assim é que é, desde contadores, pressões, temperaturas e por aí fora, tudo aquilo que for importante para o processo. Nós temos um princípio que o menos é mais, ou seja, começar por controlar o que é essencial, depois disto estar bem implementado e bem controlado, aí sim podemos começar a evoluir para todos os outros indicadores. Daí esta modularidade do MES, do OLANET, permitir hoje em dia responder às necessidades da empresa, e a empresa, à medida que se vai organizando, que vai crescendo, ele consegue continuar a acompanhar, digamos assim. A parte do visor documental, que o Rodrigo também passou por isto, garante aos operadores que tenham sempre as informações atualizadas e a informação correta, não terem que andar à procura dela. Toda a parte da qualidade, com o planeamento avançado da qualidade e o controle estatístico de dados em tempo real. Eu vou-vos mostrar só algumas imagens, que isto foi algo que também não dá para tudo neste tempo curto, mas há algumas imagens do que nós podemos fazer com este controle estatístico, só que há alguns ecrãs da própria aplicação, com os gráficos XR, XRM e por aí fora, estas análises de dispersão de dados. Sistemas de alertas manuais e automáticos, e esta comunicação poder ser sempre bidirecional entre a fábrica e a gestão e vice-versa. O Rodrigo mostrou que os operadores da fábrica podem mandar mensagens para fora, mas também podem receber mensagens. Há sempre esta bidirecionalidade da comunicação. O portal OLANET para a monitorização da fábrica e o acompanhamento, com relatórios, com KPIs, ou seja, a informação certa em tempo real para as pessoas certas. No portal, o acesso ao portal é feito por perfis, mais uma vez para cada um ter acesso à informação que quer, sempre uma informação top-down, de cima do geral para o específico. No fundo, o OLANET permite-nos controlar e monitorizar a fábrica em tempo real. Eu deixo-vos aqui mais alguns clientes que já utilizam a nossa solução, mais de 600 clientes que nós temos, das várias áreas de negócio, e agora abria a sessão para perguntas e respostas. Não sei se, entretanto, eu não consigo acompanhar isto. Rui, não sei se entretanto, já tivemos alguma questão. Sim, Paulo, bom dia. Bom dia. Temos aqui uma questão do Ricardo. O Ricardo pergunta se é possível aceder aos parâmetros usados após a otimização. Ok. Rodrigo, queres responder? Sí, é posible. Aí necesitamos de, por exemplo, o meio máis común para ter ese acceso é a través do protocolo Euromap, xa sea 63 ou 83. Ese protocolo ten que ser implementado na máquina e posto por o fornecedor da máquina, que nos permite configurar de maneira estándar o acceso a esos parámetros.
Ok. Mais alguma questão? Sim, o Ricardo também depois fez aqui uma pergunta seguinte em relação ao Euromap. Penso que o Rodrigo também já terá avançado sobre esse tema. O Ricardo pergunta também se trata do Euromap OPC-UA. Portanto, não sei se é a parte do UA. O Euromap, penso que o Euromap 63 é feito a través de intercambio de arquivos e o 83 penso que é a través de OPC-UA. O LANET cuenta con un cliente OPC-UA, entón nos podemos acceder a cualquier servidor OPC-UA, sexa Euromap ou outro tipo de servidor. Cualquier máquina que sexa capaz de proveer de un servidor OPC-UA, o LANET pode conectar e sabiendo as tags, o listaxe de variáveis que queremos acceder, o LANET pode ler ou escribir nelas. Ok. O Ricardo pergunta também se esta solução existe para linhas e postos de montagem. Sim. Sim, obviamente, sim. Claro. Hoy hemos visto o traballo na máquina de injección, mais o traballo nun posto de montaxe ou un posto de inspección ou incluso outros postos que non sexan de inyección de plástico como soldadura ou prensas de corte. O proceso é similar. Nosotros dentro de cada un dos procesos definimos o circuito a realizar pelo operador, de maneira que, por exemplo, nun posto de montaxe non fa sentido o montaxe e o desmontaxe do molde, por tanto, esos estados non están disponíveis para esos postos. E nos postos de montaxe, en vez de ter unha imputación automática do número de pezas fabricadas, é o operador o que ten que indicar, obviamente, o número a máis das regisoes do scrap, indicar o número de pezas fabricadas. Sim, só completar esta informação do Rodrigo. O OLANET foi pensado para responder a tudo o que se passa na fábrica, a todos os postos que existem na fábrica, os postos de trabalho, e aquele ecrã que o Rodrigo mostrou específico ou adaptado à injeção do plástico, ele depois é adaptado ou é configurado mediante o operador que estamos em causa, se é um posto de soldadura, se é um posto de montagem, se é outro processo que eu tenha na minha fábrica, e pode ser sempre adaptado este ecrã para responder àquilo que pretendem, que a empresa pretende. Muito bem, temos aqui mais duas perguntas. O Cristiano pergunta como são contabilizadas as peças em montagem manual sem equipamentos? Eu julgo que... Sim, pode responder, Rodrigo. Desculpa. Sí, son inseridas manualmente pelo operador. Nalgúmas fábricas hemos implementado, se o montaxe ten algún útil para facer o montaxe, pódese dese útil extraer algunha sinal digital, podría ser un contaxe en automático, mas lo habitual nos montaxes manuais é que sexa o operador o que faça imputación das pezas, o mesmo en cada momento que o operador pide unha etiqueta para identificar unha caixa, en ese momento que é feita a imputación das pezas da caixa. Presumo que essa também seja a resposta à pergunta do Rui, que diz como fazem a contagem de peças sem usar Euromap nas máquinas mais antigas? Sim, aí normalmente sempre a manutención ou o fornecedor da máquina quen sacan as sinais, moitas veces é factível extraer a sinal da apertura do molde ou incluso do robot. Cando o robot solta a peza na cinta da máquina, aí podemos ter unha sinal bastante válida para facer o contaxe das pezas. Sim, pode-se automatizar desta forma, sem o Euromap, sem ter que ser manual. De hecho, perdona, Paulo, na maioría dos sitios onde temos Euromap 63, que como decía antes, é un intercambio de arquivos que non nos permite facer unha comunicación 100% en tempo real. Para completar a información en tempo real temos un autómato, e ese o autómato al que chega unha sinal, xa sea do fexe ou de apertura do molde ou do robot, a la que nos dá a sinal de ciclo para facer o contaxe das pezas. Ok.
Há aqui uma outra pergunta do Ricardo, que pergunta se existe algum módulo para fazer a gestão da energia. En Olanet non, sei que dentro da Ibermática existe algún proxecto para iso, mas eu non teño conocimiento, Paulo, non sei se tú sabes. Sim, conseguimos fazer isso. Nós já temos isso em algumas empresas. Depois temos que analisar ao pormenor o que pretendem, mas conseguimos fazer isso. Perceber os consumos da máquina, os consumos energéticos que a máquina tem. Já temos outros projetos com este montado. Mas depois é uma questão de falarmos mais em pormenor para perceber exatamente aquilo que pretende e apresentarmos uma solução. Mas sim, é possível. Muito bem, aqui do painel. Ok. Vamos lá ver, entraram aqui, eu ia dizer que não tínhamos mais, mas entraram mais duas. Pronto, o Ricardo, ainda sobre o seguimento desta pergunta de energia, pergunta se dá para associar o consumo de energia versus produção. Portanto, penso que sim. Claro. Una vez que temos adquirido, temos feito de maneira muito simples. Se temos un contador de enerxía que é posible para ligar para un autómato e ternos dentro do Olanet a sinal do consumo, esa información vai estar sempre ligada á produción. E logo tamén, se existe un módulo que faz esa recollida dos consumos en base ás datas, nós logo podemos tamén facer esa ligación entre o consumo e a fabricación. É isso mesmo. O João pergunta também que dados conseguimos obter com monitorização da fábrica em tempo real. Os dados do processo, os dados críticos, aliás, todos os dados do que se passa na fábrica é registado. Nós, na monitorização em tempo real, conseguimos ter este acompanhamento, desde os indicadores principais, o OEE, e depois ir aos detalhes, como o Rodrigo mostrou, ir aos detalhes do que se passa em cada uma das máquinas de todo o processo. Portanto, basicamente, então, é tudo aquilo que se pretender controlar. Sim. O Rui pergunta também, para diferentes modelos de máquinas, as tags de comunicação Euromap não são diferentes? Os tags son diferentes, sí, por eso no módulo de Euromap de Olanet nos configuramos, definimos unos parámetros xerais de maneira que definimos tempo de ciclo, almofada, temperaturas, desplazamentos do cilindro, que sexa, definimos as variables críticas e logo para cada unha das máquinas ligamos o parámetro xérico ao tag particular de cada unha das máquinas. Temos ainda aqui uma outra pergunta do Ricardo que diz, ao nível do interface de chão de fábrica, o que é que costumamos usar? Tabletes, PLCs, outros? Computadores, PCs. PCs. Sim. Apesar que está em desenvolvimento, julgo que já está perto do fim, aliás, acho que até já foi instalado num cliente um modelo piloto, esta comunicação poder ser feita via interface HTML. Para libertar isto para tablets. Sendo que depois podemos analisar isto ao pormenor. Em tablets há aqui algumas limitações, em tablets Android, nomeadamente, algumas limitações, mas nada que não se consiga ultrapassar. Mas é uma questão de analisarmos ao pormenor. Muito bem, agora sim, parece-me que é a última pergunta. Portanto, aqui do lado do painel das perguntas, Paulo, é isto. Não sei se queres fazer aqui algum comentário final. Pronto, posso só dizer que esta solução Olanet responde a tudo aquilo que se passa na fábrica, permite-me gerir toda a produção, toda a minha fábrica, independente das secções que eu tenha. Tudo isso em tempo real, a informação certa para as pessoas certas, e temos todo o gosto em falar agora com cada um das empresas que estiveram a assistir isto para adaptar o projeto às vossas realidades e às vossas necessidades. Muito obrigado pela vossa presença. Tenho aqui os meus contactos. Qualquer questão, e também tenho os meus colegas, qualquer questão podem nos colocar, entrar em contacto connosco e temos todo o gosto de estudar caso a caso.